As obras previstas no Instituto Muradán suporán unha remodelación integral do inmoble coa sustitución da cuberta e envolvente térmica, así como a instalación dun novo sistema de calefacción e alumeado. Cambian toda a cuberta, reforman toda a envolvente, o sistema de iluminación, o sistema de calefacción. Entonces, sabes que ademais agora as empresas co problema que hai de materiales e de suministros pois andan bastante apretadas, e eu penso que van a tratar de compatibilizar as obras, o que se poda facer, incorriando o menos posible a marcha do curso, pero creo que van a tratar de empezar en canto podan. Pola nosa parte xa teñen licencia, xa teñen toda a documentación en regla, e entendo que en canto teñan o seu trámite administrativo rematado empezarán. Este investimento vense sumar o executado o pasado ano coa reforma do Colexio Ramón de Artaza, que precisaba dunha renovación integral, na que se investiu tamén unha partida próxima ao 1,5 millón de euros. E creo que é destacable pois, o investimento que se está facendo desde a Consellería de Educación e desde a Xunta de Galicia na mellora dos centros escolares do noso concello. É verdad que son centros, bueno, sobre todo o colexio, era un centro xa dos anos 70, e tiña moita falta de unha renovación integral, pero, bueno, son casi 3 millóns de euros o que se le vai a investir, e penso que é destacable este investimento e o compromiso que manifestan con o noso concello.